chaves dos soños. Este libro se titula As chaves dos soños. A súa autora é Ana Meirón e da editorial Entre nubes e cuentos. A protagonista da historia é Adela, unha nena a que ás veces lle gusta dormir porque ten medo aos pesadelos. A súa nai regaloulle moitas chaves con formas diferentes e Adela mete unha cada noite baixo a almofada para soñar aventuras hermosas. Recoméndovos este libro porque é unha historia moi hermosa cunha sorpresa final que vos axuda a abrir a porta dos vosos soños.